Bueno, boas tardes a todas e a todos e moitas gracias por acudir a este acto de presentación do libro A luz co tempo dentro do noso Xesús Raba de Paredes. Sinto que Pilar San Pedro, secretaria do Ateneo, non poda estar hoxe aquí iniciando este acto como estaba previsto, pero un problema de saúde impediuno e agardo que teña unha pronta recuperación. Permitideme, pois, que, en primeiro termo, poña de manifesto a miña admiración persoal e intelectual co autor do libro, tanto polo seu compromiso continuado cas letras, na narrativa, na poesía, como co país. É o tempo que, dende primeira hora, estivo compartindo tamén a tarefa de impulsar e consolidar o Ateneo de Santiago. É unha honra telo como socio activo da nosa entidade e por iso quixera agradecerlle a súa vontade de presentar este derradeiro traballo neste espacio de cultura e cidadanía. Facer a súa presentación resulta casi que innecesario. Perderíamos un tempo precioso para escoitalo, mas para aqueles que aínda non teñan referencia dil, de xeito moi breve direi que se trata de un poeta e escritor de longa trayectoria que iniciouse moi novo na creación como alumno do Instituto de Bacharelato de Lugo. Membro da promoción poética de 1968 e do colectivo de renovación poética Cravo Fondo e fundador tamén do PEN Club de Galicia. Dende entón veu desenvolvendo a súa obra, as súas múltiples obras en volúmenes tales como Xuntos cara ao mañán, 1969, Deica Caldaloba en Terras de Balboa, que presentou non hai moito tamén nesta mesma sala. Ten tamén numerosos recoñecementos, tales como os premios Manuel Antonio, Galicia, Esquío ou o Álvaro Cunqueiro Blancamor, entre outros. Tamén quixera facer constancia e referencia de Margarita Ledo, xornalista, profesora universitaria. Foi a primeira decana da Facultade de Xornalismo de Santiago e destacada cineasta galega, cuya presencia neste acto ten unha dobre significación. Primeiro, como membro da editorial Galaxia, da que efectivamente é a editora do libro e da que forma parte do seu Consello de Administración, como tamén, me parece o máis relevante, porque comparte os orígenes con Xesús, os dous son da Terra Chá, e ademais tamén teñen vivencias conxuntas no propio Instituto de Bacharelato de Lugo. A luz co tempo dentro é un libro de memoria no que percorre as súas vivencias entrelazadas cos camiños da escrita. A vida, en definitiva, do autor en interrelación coa literatura en xeral e coa súa propia obra. Gracias, Xesús, por este novo traballo que agardamos disfrutar ca súa lectura e nos permita tamén reflexionar en col do acontecido neste tempo tan contradictorio, máis aínda esperanzador. Deixo vos a palabra. Se vos parece ben, imos facer unha conversa, somos amigos de vello. Este libro é un libro que nos explica unha xeración e que explica como atravesamos o tempo en un século complexo e para nós afortunado, porque non nos desviamos demasiado. Digo que non nos desviamos moitos daqueles soños. Para ela a literatura e o mundo é a grande aventura e é o depósito de soños, dices que oído en algún momento. O libro ides ver que ten este hálito de libro feito cunha grande querencia, con esa lentitude das cousas que se paladean, e eu o
que quería que comentases, Suso, se te parece ben, eu unha vez fixeche un poema e quería traelo, que se chamaba Brosa no camp do Barça. Sí, recordas, para o Suso. E despois ademais fixen despois unha especie de poema visual. Sí, recordo. Pero ese poema visual, como moitas das cousas, perdino porque fun ali as Hortensias cando tiña Pía, a de Corcubión. Pero publicado no meu libro. No, o poema sí, pero me falta, o que quería traerche era o espello donde eu puxera unha A patas arriba como facía Brosa. Bueno, para que vexades como vai ser isto, fixemos un adianto con este tipo de desvíos. O que quería que comentases é unha frase que dices en algún momento, para irnos situando, de acaso nunca fomos como nos recordamos. Porque claro, este é un libro de recordo. Entón, dalle un pouco... É fundamental a pregunta na miña concepción do libro. A posteriori unha vez feito, porque non foi premeditado, unha vez feito, visto con ollos de analista, de crítico, eu pensei que me saíra unha novela. Si, unha novela é realmente así, sobre todo na súa primeira parte, é unha novela de aprendizaxe, onde está o personaxe fundamental que son eu en interacción cos demais, pero está un personaxe creo que bastante ben trazado. É unha novela onde se acouta perfectamente o tempo, que é o noso tempo, é unha vida, son 3 xeracións, digamos, porque son eu, son os fillos, son os netos, que de algún modo aparecen tamén no libro. Son efectivamente. a estirpe, a xinea. É a xinea, eso é. Entón, o que diste de que nunca somos exactamente como nos manifestamos, é verdade. Iso pasa na novela e pasa sobre todo nas memorias. Calquera memoria, por fiel que pretende ser, non o é. Non o é porque o tempo desfigura, e non digamos o tempo de lonxe, desfigura a realidade. É dicir, embaza, é como un espello que está cheo de bafo, que se enche de bafo e velas figuras, pero iso tamén é realidade. Sí, claro. Tamén é realidade da literatura. A pesar de posta en doble, claro, non? Claro, o doble de ti mesmo, claro, sí. efectivamente. Esas É outras importante, persoas sí. que levamos e que ás veces non se expresan e outras veces sí, non? Nos primeiros textos do libro manifesto eso, efectivamente. Sí, estás mira, e que aprendiches de ti mesmo ao ir escribíndote? Sí, realmente é un autorrecoñecemento. Porque notase moito, sobre todo a medida que vas avanzando, sí. hai, verdad, unha... Sí. un degoiro sobre todo sobre a literatura. É un personaxe o meu, contradictorio como a miña propia persoa. Claro. Sí, ao construílo, pois un síntese, claro, síntese outro. Realmente escribo sobre o outro. Aí hai unha filiación, hai obviamente as filiacións estándar, as filiacións literarias aparecen moito, pero hai tamén esa filiación a terras, colleitas, as lúas, esa filiación profunda a túa Ítaca, que ao remate dices cando voltas para Ítaca. É certo, si, a miña Ítaca, o meu Macondo, de verdade, humildemente chamolle Valverde, que sería toda a terra xa. Está nas miñas últimas producións. Non é extraño que apareza o meu contexto de neno, que é rural, campesiño, e aparece moi vivamente, con toda a súa realidade. Aparece a aprendizaxe que facemos, a educación que tivemos, o afán de superación dese mundo, o traslado a outros mundos, que no meu caso vese gráficamente, é dicir, Seixas, Lugo, Seixas ao mundo, cando eu tiña 6, 7 anos, era o mundo. Claro, e era o mundo, evidentemente, para min, pero logo en si o Lugo dábame Mondoñedo, pero eu non quería ser cura xa a esa idade. Está moi claro no libro, unha toma de posición moi dixen temperá. Que non, a Mondoñedo non, mamá, non me gustan os curas. Eu fun
fun sacristán de pequena, coñezo do tema. Non me gustaron. Sí, parece tamén aí. Si, nunha novela anterior aparece unha experiencia, unha mala experiencia nunha confesión co cura da parroquia, é dicir que non é cousa de que conte aquí, pero hai motivos, e logo ansí o Lugo conseguino en loita coa miña propia familia case, porque foi un mestre, dous mestres amigos os que influíron meus pais para que me deixase ir a Lugo. Claro, dos 11 irmáns que éramos, eu era o único que ia a facer estudios, non podía ser, pero eu autocomprometíme a financiarme, a subvencionarme, e así o fixen salvo o primeiro ano. Despois conseguín beca e xa tuve beca ata que me sacou Franco. Exacto, e foi ir a Suiza. E todas estas son as historias. Son este tempo. Por eso digo que das o proceso de Seixas, é dicir, a vida aldea, Lugo, Santiago, que xa empeza a ser mundo, é o mundo, Europa, etc. Voltando a Lugo, que é ser poeta aos 16 anos. Sí, é curioso, sí, ese proceso tamén se dá, e é interesante que o anoten os rapaces para que teñan teñan a ansia de aproximarse á lectura. A lectura é fundamental, é máis fundamental que o propio estudo, que a propia formación a través curricular. A lectura é fundamental. En este caso, para min, foi fundamental a lectura de Jorge Manrique a eses anos. As coplas, a finitude, eso marcou un camiño, unha das novas vías poéticas é esa, é a presencia da morte, non sabes? Entendes? Claro, a finitude. Jorge Manrique foi o primeiro que tratei de imitar e logo soltarme, claro. E logo Machado, Lorca, en última instancia Rosalía, porque prácticamente non se explicaba nos primeiros cursos, ya sabes. No, vos tiñades a sorte no masculino que sí, ter sorte, que ter un profesor como Alonso Montero ou María Victoria Moreno, que no femenino non o tiñamos, aí había unha gran diferencia. Que che falaba destas cousas, vale, Rosalía incorporeina máis tarde. Sí, aparece máis tarde. Aparece máis tarde tamén no propio libro. E Otero Pedraio. Ben, con estes autores, con todos eles, con Cervantes e con García Márquez, diálogo na segunda parte do libro. Diálogo xa reflexionando sobre literatura. Confronto-me con eles, coa estela que deixaron, etc. Por que non nos lees algo tamén, non? Porque no libro a literatura plantexa como a gran aventura, realmente, onde as cousas poden suceder, non? Eu teño aquí uns breves fragmentos, e é o que vou facer, e logo, se queren vostedes, dialogan con nós. Sí, claro, isto teño unhas calas, está aberto, non? Chámolle impresións iniciais, unha páxina. Que titulo Cando somos eternos. Hai un momento na nosa vida cando somos novos, cando collemos sentido, collémolo bastante tarde, as persoas collemos o sentido aos 20 e tantos anos. Cando somos novos parecenos que imos durar sempre. Somos eternos cando somos eternos. Das vivencias entre os 8 e os 12 anos, evoco agora con nostálxica ledicia as luminosas estadías anuais en Sistallo, cabo de meus padriños, os caseiros do Pazo, con motivo das festas de San Xoán de Bambir e San Paio. A misteriosa lagoa de Valverde que sigo frecuentando, as mestas fragas que gardan como vellos guerreiros as beiras do Folín, o indeleble recendo das trigueiras nas chairas dos vilares, cando a calor das tardes se demoraba longa, toda esa terra
en sinfonía armónica, depositou en min ese pouso obstinado que persiste. Ese contento, acaso me imagino, aínda vexo o neno cabo do río, a balsa, o río, as troitas, a ponte, meu padriño. Acaso nunca fomos como nos recordamos, poilo tempo de ben cambiante e amarelento, un disfrace que perturba certeza e claridade, porque a nostalgia vai embazando o espello en que con decepción ás veces nos miramos. Deste mapa experiencial nace a sede de crear e recrearse, universal arela que nos mellores casos conserva o propio ritmo de quen a fai posible. Esa música inscrita ou ton vital que un tamén executa nos actos da súa vida. Na infancia experimentas un tempo non fugaz, tempo sen límites que pretendes luminoso, que ti sentes eterno, bello retrato que hoxe vas rectificando e anotando, glosando e recreando con perspectiva de estampa en branco e negro. Queres seguir lendo ou continuamos a falar? Leo outro fragmento que é a primeira escola. É importante para que vayan vendo a cronoloxía do libro. Ainda así o libro ten retornos súpetos, Sí. Ten retornos súpetos que é interesante. Sí. É interesante e a vez non lle tes medo esos retornos así retrospectivas, constantes, sí. Esos retornos de memoria que é un pouco tamén combater o esquecemento ou que reaparezan cousas que ás veces non están no cotián, pero sí que están latentes, non? Eso hai bastante na construción, non digo intelectual, pero sí sensorial do libro, hai moitos retornos, non? Meus pais, vou citando ás veces textos poéticos anteriores. Meus pais deronme a lingua que os libros me negaron. Benditos sexan, que me salvaron. Logo intuín que na miña formación operaban dúas escolas. Unha institucional, diglósica, allea a todo o noso, e outra vivida e motivada, nacida do contexto. Tal é a realidade que evoco anos máis tarde no relato citado e sobre todo na reflexión ensaística Recuperar a voz. Decateime tamén de que os dous referentes estimados na aldea, sobrepostos e extraños, eran o cura e a mestra. Sobre a renuncia que sempre fixo a Igrexa da lingua do país, porque no sustancial de onte a hoxe as cousas non mudaron, sostiven polos anos 90 unha dura polémica na prensa santiaguesa co finado coengo Xesús Precedo, texto que era compañeiro meu, colega noso, Moisés Toxermide, e amigo, é dicir, tive moitas conversas con el, e era moi coherente na lingua, é curioso, pero non aceptaba certas cousas que son aceptables. Texto acollido con outra reflexión sobre este tema no volume citado. O día que enterraron a miña nai naquela lingua extraña, isto era o que non entendía don Xesús. Dobrouseme a tristeza e abeireime máis intensamente a ela porque a sentín traizoada no seu verbo e tive a impresión de que aqueles tres cregos cambiaran o seu Deus. Naquela altura de neno de 10 anos, foi a literatura quen me abriu horizontes, camiños de esperanza e tamén ansias de vivir outras vidas. Admirei moi cedo o poder de narradores e escritores como artífices de universos inéditos por medio das palabras. Gardo daquela etapa ávida de estudiar e de saber, unha experiencia singular, etc. A experiencia singular é a da lingua oral, é a da lingua de transmisión oral, os contos, as coplas, etc. Ben, é que agora sacaches o tema ao redor da lingua que se aprenden na casa,
e o conflicto coa lingua na que te tens que defender cando pasas ao ensino, ao instituto. Isto desenvolvo, efectivamente, desenvolvo na segunda parte. Pero que na segunda parte o desenvolve xa dun modo militante, que unha das cuestións e da cerna da segunda parte é actuar batalla absoluta pola lingua. A reflexión sobre a lingua, é sociolingüística realmente en moitas páxinas. E ese capítulo casi final da precariedade actual da lingua, claro, é realmente o capítulo que estamos vivindo outra experiencia negativa, é dicir, nós nacemos nunha experiencia negativa neste aspecto, é dicir, a negación dunha lingua e dunha cultura, porque era a negación. Non fomos alfabetizados nela, pero adoptámola. Hoxe non se nega frontalmente, pero xa empeza a negarse moi civilinamente, é dicir, imos disfrutar, imos padecer outra etapa dura, estou convencido. Será que a historia é cíclica, así, porque o fascismo volveu a campar as súas anchas despois dun século, hai ciclos, verdade? Pero non só aquí, en toda Europa. Sí, bueno, que está moi presente na orixe, e esos capítulos de orixe, cando aparece a lingua, é unha aparición gozosa, pero cara ao remate, e cando se pon en tempo presente, en cambio aparece a dor en torno á lingua, non? Pois o terceiro fragmento que quería lervos é a valoración da lingua, é dicir, outra páxina. Aquela lingua de meus pais, de meus irmáns, dos meus amigos e veciños, a lingua dos afectos coa que me abrín ao mundo e que as botas militares esmagaban, foi o descubrimento para min de maior trascendencia biográfica, determinando xa todos os pasos que ia dar no futuro, pois, de verdade, só somos cabalmente donos da lingua en que nos realizamos. Entendín de contado neses días que os sucesivos fracasos de Galicia como ser colectivo tiñan causa mesmamente no abandono pasivo e na final renuncia da súa cultura propia. 5 séculos de dominación, 5 séculos de adoutrinamento imposto nun libro mal escrito, en nada melloraron a nosa condición, todo o contrario. En todo caso, a experiencia abondou para ensinarnos esta clara lección. Só desde a aceptación e non renuncia do que no fondo somos, teremos existencia verdadeira entre o concerto das nacións do mundo. Só así seremos libres, dignos e respectados. Vexo aquel tempo dos meus 14 anos nunha pensión da rúa Calvo Sotelo, duro nome, con 2 case veciños da terra chaluguesa. Recordo que quería ser poeta. A primeira impresión forte que tiven sobre a caducidade do meu corpo, sobre a vixencia a prazo das capas superpostas da árbore que son, foi lendo as coplas de Jorge Manrique, metaforizando a vida nun río sen retorno que desauga nun anónimo mar, escuro e fondo. Sorprendeume principalmente a arte do poeta que expresa coas palabras máis comuns e precisas, coa música adecuada, a universal certeza da finitude humana. Tema e ritmos quedaronme gravados para sempre nos estratos primeiros da memoria. Non sei se entre as escollas que fixetes de textos está algo de Branca de Loboso, pero porque é unha novela que pasa coa Inquisición. Dame referencia busco xa, pero pero creo que entre tanto falaras das mulleres na túa literatura. Sí. Porque tamén dedicas no libro un capítulo e un apartado especial o feminino, protagonismo e confidencia. Pero aí está Branca de Los. Hai un párrafo grande, precioso. Se non vou buscando mentre nos falas. Está aquí. De sometidas pero non posuídas, que é o que como nos define, o cal está moi ben. Despois o real tamén pois pasa por moitas máis coordenadas. Veña, vou buscando eso. Non, xa está, volverei a Cortázar. Vale. Escoitades ou non? Seguides sin escoitarme? Máis cerca ainda, ahora. Vale. Sí.
Pero, bueno, vale, agora xa me estou situando. Estou me escoitando eu con eco, ben o eco, sí. Volvería a Cortázar, quen soñou ao parecer algúns dos seus mellores cantos e as súas actuais investigacións suxiren que é durante o soño cando a química cerebral cambia e afecta o modo en que percibimos os propios pensamentos. Tal o Nobel de Economía Donald Newman, absorto sendo mozo na resolución dun problema matemático que lle resistía, ata que unha noite o resolveu en soños mentre lle formulaba o seu colega Nash no propio curso onírico. Non son rarezas propias e notables. Mutatis mutandis, non son outras as técnicas do surrealismo no seu recurso á escritura automática mediante a momentánea suspensión da conciencia, acto paradigmático no Ulises de Joyce, que xa empeza a ser grande polo punto de vista, iso que os novos escritores, por ignorancia, parece que desprezan. Dito con humildade, un resolveu problemas de voces e estruturas narrativas tras medio espertar dos seus soños nocturnos para ilos trasladando no papel de inmediato. En efecto, a escritura de Branca de Loboso chegou a obsesionarme de tal modo e eran tanto os axustes narrativos exigidos entre a protagonista, a Inquisición e os tratados de demonoloxía, que son o curso onírico suspendida a razón da vixilia, puido acudirme o fado ou ben a musa para instalar no texto o seu cabal sentido. Citarei este texto, Branca de Loboso. Ainda eufórico, o inquisidor, para ver os puntos de vista e como opera o humor. O inquisidor de Cuenca, con expresión de triunfo na cara, conseguiu a anuencia do equipo de colegas para que Sora Encarna de Belvís comparecese. Así se fixo e o Santo Tribunal acordou proceder desta vez en privado, quizáis por se tratar de muller consagrada en alianza ao servizo de Deus, apreciándoselle pola parte lateral de cada nádega un foroncho encarnado e purulento, verbo do cal non se emitiu ningún ditame de causa ou consecuencia, se ben Freire Cesvinto tentaba establecer unha certa relación de conduto metafísico entre o triplo feito do antollo repentino da sor pola leitura, a presenza temporal da procesada Branca de Loboso nos calabozos do Santo Oficio de Santiago e a circunstancia comprobada, en fin, dos lazos de moníacos que unían a citada doncela co mancebo de Aldán ali encausado. En canto ao feminino, era isto que me pedía. Sí. As mulleres protagonizan a mellor parte da miña vida, tamén da miña obra, desde os primeiros poemas e relatos. Escribo nai e non só digo Lola, digo todas as nais abenzoadas, valentes, paridoras, case sempre abaixadas. Pero podes tamén desprenderte do texto ahora e ver o que recordas, non? Volver este súpeto recordo que tantas veces aparece, non? Porque tamén dices que Branca de Loboso que foi un reto para ti a nivel de escritura, non? Claro. Polo tempo en que era, o barroco, polos registros que tiñas que buscar, polos registros narrativos. Branca de Loboso, en efecto, si é mellor está resumido aquí. 1991 representou todo un reto para min, pola voz feminina que a protagoniza, polo tempo histórico en que se desenvolve a sociedade santiaguesa do barroco coa Inquisición de fondo, onde non hai referencias prosísticas de ningún tipo para o galego en absoluto, é dicir, tiven que refacelo, tiven que inventalo como a prosa procesal que aparece na propia obra. Pola dificultade da invención de rexistros narrativos idóneos nunha etapa da nosa lingua escrita sen rastro de modelos e, en fin, polas características propias da prosa xudicial que o inquisidor practica nos interrogatorios. A propósito de Branca, o xurado que lle adxudicou esta narración por unanimidade o premio da novela Álvaro Cunqueiro tiña a certeza, antes de abrir a plica, de que só unha autora podía perfilar esa figura de protagonista.
como te sintes como autora? Moi ben, porque Claro, son pero tanto autor como autora. claro, por eso De que aí dices o bo da literatura, é dicir, é que negarse á literatura é negarse a vivir máis vidas. Eu disfruto na literatura, eu transmútome na literatura e transformome na literatura. A literatura descúbrenos mil mundos, verdade, para que imos vivir unha soa realidade se temos, verdade, a posibilidade de experimentar mil, como decía Vargas Llosa, que nesto tiña razón, noutras cousas. debe ser no único. Bueno, sempre hai alguén que ten razón unha soa cousa. Na obra, sobre todo ao inicio, tamén hai un capítulo dedicado ao que din de min e como me vexo eu. Hai esta relación ollar externo e ollar propio, ollar íntimo casi, ollar interno. Teño a sorte de contar cun libro homenaxe que a miña muller coordinou, por certo, e traballou moitísimo nel, porque era a quen conectaba cos autores. Eu daquela estaba un pouco rebelde, non quería móvil, non quería teléfono, non quería nada, estaba aillado. E ela foi quen coordinou este libro, e teño esa sorte de contar coa opinión de 33 amigos, realmente, porque falan con a amizade de min, entre eles Margarita. Ese poema que falaba está neste libro. Entón presento o que, como me ven, e logo fago un capítulo enfrontado como me vexo, é dicir, como miro, como me vexo na literatura, como miro na literatura, cal é a miña mirada literaria. Ti sabes que, bueno, como faz ti neste libro, obviamente, que partir de un real que despois convirtes nun discurso determinado. E eu, cando fago o poema, pensei en ti, o feito que conto, que pasa que, claro, ao transformarse en poema non está latente, parte dun feito real, e é que no centenario do Barça, pode ser, non? Sí, a Vanguardia encargou a Brosa un texto sobre o Barça, a Joan Brosa. E entonces Brosa, que é un personaxe moi peculiar, un poeta e un constructor de mundos e de imaginarios fortísimo, pediu ir ao campo, para inspirarse, ir ao campo do Barça. E entonces levar no campo do Barça e empezou a dar pinche carneiros, que empezou a facer cabriolas, e entón, despois deso, el tiña un texto que eu teño moi bonito de unhas trapecistas, e despois deso escribe o artigo para a Vanguardia e non lle poden publicar, porque é un artigo completamente antimonárquico. Entón, estamos falando dos anos 90, e realmente o que quería Brosa era dar esos pinche carneiros no campo do Barça, porque é a única maneira que tiña de entrar, e non publicar o artigo non facer o artigo do central. Entón, parte dun feito real, fago ese poema de Brosa que se chama L'Àngel Caidut, o Anxo Caído, e é Brosa, a experiencia de Brosa, e ver a Brosa dando pinche carreiros no campo do Barça. E entón lembraba que tú partes moito de sempre de un pretexto real, non de algo que tocas e algo que unha experiencia que atravesaches, e despois de aí veñen, digamos, ven a túa literatura, ven este libro, sobre todo, non? Ven o que memorizas, o que escribes, como escribes. Eu escollín desde o primeiro momento, eu escollín a Margarita por moitas razóns. Bueno, entón, somos casi dun tempo. Pero fundamentalmente porque era a nosa musa en Lugo. Bueno, Lugo é a cidade eucarística, non había posibilidade de moitas musas. Un grupo de rapaces de 14, 15 anos, 16, era o que tiñamos daquela. Pero entón eu tería 14, ou algo menos. A menos, tería 14, sí, 14. Si, non moceábamos, andábamos de viños, de tertulias. Sí, íbamos a tomar a orella. Falábamos de poesía, a orella do mercado quente. Margarita era a única muller integrada no noso grupo. Nada, ni a ela non, é verdade. Con toda a naturalidade, éramos un grupo de escritores novos. Sí. É época do teu encontro cos tiburón. No, eso era de Fiz Vergara. No, o teu era Parolar con eu, con Intre, con Inseu. Eso. No, claro, pero o teu primeiro. Imagínate, con ese título xa non precisas escribir nada no interior. Sí. Todo queda na capa, pero sí que éramos estes grupos que efectivamente non había realmente aí xénero.
E entón Neste sentido, non? coñece moi ben esa etapa primeira da nosa vida, que é moi importante. Sí, é verdade. Realmente cando estamos tomando dirección. Pero non me decían musa nin nada de eso está ahora literalizando. No, Se o chego a saber, en fin, pero non. Musa o pé da letra, sí. Isto é literatura tamén, o recordo, vedes que falso o recordo. Elena di que non. Margarita era Margarita, porque sei que era Margarita porque se viu no moito tempo que era Margarita. Bueno, home, era a única que había tamén. Bueno, podía ser a única non ser Margarita. Bueno, xa, pero sabedes que son amigas e a Elena é unha amiga moi generosa sempre. Pero bueno, sí que é verdade isto que decimos, esa fase de Lugo foi unha fase realmente generosísima connosco, pero nós tamén a fixemos generosa. Tamén fixémonos con elas, protagonizámolas, sí. E había unha, digamos, o que se chamaba camaradería, ¿no? Realmente, amizade, ese tipo de complicidades, bueno, e as cousas rompíamos un pouco aquela atmósfera cansina, ¿no? Na que nos querían meter, e a lectura era a liberación. A lectura das clases de literatura era fundamental para nós, fundamental para vir a Santiago, porque Darío, pobre Darío e máis eu viñemos os Minervais. Se viñemos, pero viñemos porque pero vosedes adiantados unha base literaria forte, efectivamente. Daquela un rapaz de 14 anos, de 13 anos, por ler os poetas italianos, é dicir, como facíamos Darío e máis eu. Claro, de aí ven o ritmo que ten cada quen, colles o ritmo nos poetas, claro. O ritmo primeiro instaura un mesmo, o ritmo vai por dentro, eu digo sempre, a procesión vai por dentro, o ritmo vai por dentro, o ritmo nace no atuendo persoal, xa nace o ritmo, o teu ritmo literario incluso, nace aí, estou de acordo. Sí, pero tamén se aprende dos poetas. Os italianos son básicos, Dante, Petrarca e tal, Darío, estivemos moito con ele. Darío aproximouse un día a mí, eu a Darío levolle 2 anos. E somos case veciños, ele de Cospeito, da parroquia de Roás, eu da parroquia de Seixas. Separados, somos 9 kilómetros, 9-10 kilómetros. Que daquela era moito, no medio rural, porque non había comunicación. E un día aproximouse a mí e dixeme, eu son de Roás, eu sei que escribes, eu quería escribir como a ti. Pois non te pude escribir, vas a escribir. Sí, eso conto el nun prólogo a un libro meu, sí, un prólogo a unha escola mesmo, sí, conta eso, como se aproxima a mí, e fixémonos amigos. Fixémonos amigos pola muralla, dando voltas á muralla de Lugo. Con Darío dei moitas voltas á muralla. El líame os primeiros estatutos da UPG. Os 10 puntos da UPG, discutíamos, eu levalle contra as veces. Iso tamén o conta el, sí, porque ese paseo no libro non aparece, mira, por eso é mellor buscar que non hai, despois a veces Celso Emilio, que defende ben a nosa lingua, non pensa así, pensa de outra maneira, claro, sí. De calquer xeito o que... Pero forxámonos ideolóxicamente incluso. Ali, sí, todos e todas nós, claro. Bueno, todas nós son todas nós. Pero... Sí, porque é un nacemento, justamente o nacemento, non sei, o PAGA fúndase no 62, me parece. 64, bueno, claro, levamos 2 anos en Lugo. Sí, levamos 2 anos en Lugo. O que tú no propio libro falas da poesía como coñecemento, pero como coñecemento profundo, como coñecemento outro aspecto importante daquelo que non chega de outro xeito, como concibo, evidentemente, como concibo eu a poesía. Por eso me gusta tanto o ensaio. Por eso este é un libro de ensaio, é unha novela, pero unha novela ensaística, etc. É un ensaio, é a primeira parte dun gran ensaio sobre a casa da humanidade, que estou con ela ás voltas e levarame anos, supoño. Digo que me interesa moitísimo
moitísimo o ensaio por esa razón, e concibo a poesía como reflexión, sempre. Moi próxima, por eso me gusta tanto a filosofía, moi próxima á filosofía. Bueno, okay. Realmente a forma é diferente, o discurso é diverso, é diferente, pero no fundamental coinciden a poesía e a filosofía, por lo menos o que me interesa a mí da poesía. Lees outro párrafo que leo eu ao final mentre se lo busca, porque aquí claro, é o pasado e o presente, que é unha idea militante, teño que un aspecto militante sen partido, pero non ten mérito, pois xa o sabedes. É dicir, eu fui un militante de moitas causas, pero sen partido, é dicir, sempre. Así me foi. Así non medrei. A maioría dos meus colegas, eu dixen noutra ocasión, a maioría dos meus colegas de xeración acabaron facendo política no PP ou no PSOE. É curioso, os máis radicais, eu podía dar nomes, non quero tampouco. A casa na maleta é unha boa experiencia, quizás, que é a miña marcha, sí, a Suiza, para que vexan a Suiza, non? Sí, para a Suiza, para que vexan a dureza para algúns dos estudos. E a partir de perder a beca, de as detencións. Como un vello emigrante que atravesase o Atlántico para un destino ignoto e ás veces naufragado, poilo traxecto a América está tamén cruzado de cadáveres, un día decidiches a aventura de Europa, a terra prometida para os cans de palleiro a quen a vida nunca lles dá acougo, rumbo ao imperio daquelas vacas pintas e estabuladas señoritas de leite con sabor a canela que viras nas estampas escolares. E fun un sen papéis, gando para tratantes nas prazas europeas como tanto arrastrado dun país que renega da clase itinerante que hoxe peta as súas portas en demanda de pan. Vede a memoria feble, a desmemoria cínica que atura que outros náufragos do mundo, orfos e semellantes, hoxe sucumban no Mediterráneo, na escura lama dos Mediterráneos. Licenciado daquel servizo represor franquista, en contra da vontade de meus pais, medio equipei o meu macuto ao uso e cheguei coa casa na maleta dando tumbos a Suiza. Tiña que repoñer fondos para proseguir os estudos en Santiago, pois os guardiáns do réxime fascista requisáranme a bolsa ben gañada. E fun un sen papéis, como tantos atopados á chegada, moitos dos que ao regreso fan que esquecen e lles ocultan unha memoria educativa aos fillos. O labor de fregapatos no aeroporto de Xeneve case cubriu os custos dunha licenciatura que o fascismo truncara, e dou grazas ao país de acollida por ofrecerme os medios que aquí se me negaron, xusto o que non fan hoxe tantos dos retornados da diáspora europea, catalá ou escalduna. Dame coraxe oílos renegar do que foron sin solidariedade ningunha para os desposuídos que peregrinan arrastrados como a eles o gano polo mundo. Se vos fixades nos textos que escolle, pero sobre todo noutros do libro, hai constantemente ese entramado e ese engarce entre o máis descriptivo e digamos a crónica que tamén nos explica toda unha xeración, e despois o creativo, esa irrupción de poemas, de textos literarios. É un balanceo, e despois a nominación, quer dizer que a referencia ao lugar concreto, non? Sí. E déxame lerche o final, podo lerche?
porque vai me costar traballo, porque é onde está isto tamén. E hai algo que el dixo antes da poesía ligado ao pensamento, á filosofía, e está tamén aquí, porque cando empeza dicindo o pasado e o presente, nos decimos ás veces o pasado no presente, eu utilizo moito o pasado no presente, que coido que é unha idea benjaminiana, non? Pero porque é o que che permite a construción do devir, do porvir, e isto está neste libro completamente. Entonces, este último párrafo despois volves atrás, porque isto tamén o libro vai desto, non te preocupes, dice: o pasado e o presente ben cribados de arganas e de sámago e en necesaria confluencia armónica se dan a garantía dun posible futuro fronte á manda de lobos que desgoberna o mundo. Queridamente, por isto, nesta altura regreso a Ítaca, o meu lugar do canto, e invoco o sitio das primeiras luces, cando o mundo era aínda moi inocente e novo, e ti, ao seu paso, te soñabas eterno. Rítmicamente acoden Bestar, Vexán, Rubiños, Arcillago, Acos, Peito, Lamas, Momán, Muimenta, Pino de Bella Torre, Río Aveso, Roás, Santa Cristina, Seixas, Sistallo, Támoga, Sermar, Sisoi, Xustás, Vilar e Vilapene. Vivos esteos rexios que acaso son, que foron, coas ánimas en rolda, soldados de altas xestas noutros días, cando a terra de noso foi digna e tivo gloria. Así remata o libro. E aí está, neste párrafo final, a crítica ao desgoberno do mundo, a Ítaca, os lugares, pechar o ciclo, os lugares, son as aldeas, son as parroquias, son ao redor de Seixas, son as parroquias de Seixas, son as parroquias de Cospeito, e os versos finais. Pois era un fragmento que tiña escollido eu, por tanto, non me digas. Si, podemos, se queren, podemos poñerlle broche. Fíxate, notaste que non tiñamos preparado nada, porque quedamos unha hora antes para preparalo e falamos de outras cousas, que é o que pasa, non? E entón, bueno, a coincidencia, pois é verdade. Non sei que hora é, poden... Si, se queren preguntar, agora, se queren preguntar vostedes algo moito mellor, Bueno, eu estou tratando de tú a xente, como non me oían. Si, non, por un pouco, como estamos para algo que nos convoca tamén na amizade. Abondo, porque é ficción, non ficción, novela, relato, recordo, biografía, autobiografía, es consciente, non, de que pintura... Hai de repetirlo, fai falta. Escoitaxesme ben, non? Falo da mistura de xéneros que faz neste libro, que non é un libro nin de poesía, nin de ensayo, pero ten algo polo que dis, biografía, historia... É certo, tes razón, eu descreo bastante dos xéneros, case sempre. Si, descreo bastante dos comportamentos, etc. É como o personaxe son eu, fíxeno á miña maneira. E entón sae poeta, porque hai moitas citas poéticas propias e alleas. Verdade, fíxeno poeta, fíxeno narrador, fíxeno filósofo, fíxeno pensador, etc. Que tipo de bilingüe declara? A maneira de Cunqueiro escribe nas dúas linguas, porque escribe en castelán, por unha carencia de castelán. Eu declaro-me galego falante, galego escribinte, sempre. O que pasa é eu podo expresarme en castelán perfectamente, e teño feito tamén por escrito, esa é a cuestión, é dicir, claro. É dicir, o bilingüismo é un conto, non sabes? Ou se aceptan as linguas ou non se aceptan. A cuestión está na aceptación. Entendes? Eu, para min, acepto o castelán, acepto o galego, acepto o inglés, acepto o francés, na aceptación, e non na repugnancia. E, por suposto, non no odio, porque eso xa é increíble. Que nos veñan insultar de fora aquí por expresarte na túa lingua. Claro, isto está facendo de novo o fascismo que non se venceu nunca, porque aquí de transición nada. Aquí o fascismo quedou agachado, aniñado, verdade, na dereita,
ultra que estivo sempre presente, estaba máis calada, claro, e agora emerxe de novo. Sí. Non, pero lingua hai unha, mira, lingua hai unha. No fondo hai unha. Somos, non sei, temos como patrimonio fundamental unha lingua. Somos acreedores dunha lingua. Despois podemos aprendelas todas, pero respetalas todas, hai que respetalas todas. E para que eu respete outra lingua, exixo respeto da miña, sabe? Claro. Que pode chegar a todas partes. A miña lingua pode chegar a todas partes tamén. Para iso está a traducción. A María Solar, me parece, ¿no? Hola. Pois eu pensaba, mentras te escoitaba, non? Cando un pensa na súa vida, cando te escribes, decías que falabas con Margarita de canto se aprende dun mesmo, non? Que un construe o relato. E cando un escribe unhas memorias, en quen pensas? Pensas en ti, pensas na xente da época da que falas, pensas pois nos que teño no carón como este que ten 13, aquí fala das netas, dos... Para quen son as reflexións? Son para ti e para quen máis llas ofreces? Porque a min a veces ainda me custa, non? Que se escoiten as reflexións os que veñen detrás, ás veces hai que viviras por un. Ti a quen llas queres deixar, a quen llas querías deixar? Sí, eu realmente paso nos últimos anos ando facendo testamentos. Primeiro, sí, non? Pero o material non resístome a facelo, verdade? Pero o testamento espiritual... Bueno, tamén tampouco tiñas teléfono... Sí, tampouco tiñas teléfono. Sí, levo uns anos facendo testamentos. Unha primeira entrega foi no 2006 no Premio Blanco Amor. Un segundo testamento foi o libro de poemas de 2018, Memoria do Corpo. Xa o título é moi expresivo, Memoria do Corpo. E este é o terceiro testamento. É dar testemunho. É que os novos, realmente pensei moito nos novos de hoxe, sabes? Na idade do rapaz que tes ao lado, que me entrevistou hai un momento aquí a entrada. Penso nesta xente que non tivo quen lle contase certas cousas, e así nos vai políticamente tamén, verdade? Porque non se explicaron certas cousas, teñen que saberlas. Ocultáronselle intencionadamente, eso sei, non? Cousa que eu nunca fixen cos meus alumnos. Ben, explicaba lingua e literatura galega, e non se pode explicar lingua e literatura galega se non se explican as anomalías deste país. E entón eu empezaba por situálos no contexto histórico dos poemas, dos textos. Os poemas falan por si sós, está claro, pero hai que contextualizalos. Colles a Rosalía e diche máis da emigración que todo un discurso histórico. Esa foi a intención, realmente. E entón eu creeime e recreeime neste libro tamén. Por eso digo que hai unha especie de ficción tamén na escritura. Ficcionaliceime. Pero a ficción é verdade. A persoa xa non lo dixo. O poeta é un fingidor, pero non por eso é un falso, en absoluto. É verdadeiro, é claro. Porque cantas realidades existen, todas as que imaginemos. Non sei se preguntabas exactamente isto, sí. Así que, tal como lle lo contei aos meus fillos, como lle lo contamos aos nosos fillos, importantísimo, a lingua. Non hai lingua se non se transmite. Claro, eso nos fixémolo, e non é por presumir, pero garantizámolo nos fillos e ímolo garantizar nos netos, é claro. E é fácil, é doado, hai que ser coherente, e xa está. E os nenos absorben todo, e son ricos en linguas, porque
os dous dominan varias, non só. Pero a lingua de instalación é o galego. E ten que ser así para mantelo, porque ten moitas adversidades. Por iso ten que ser a lingua prioritaria. En Galicia ten que ser o galego. Para mantelo, simplemente por unha razón práctica. Non fai falta ideoloxía nin outras historias. Non, é a lingua co que te narras aos outros. Igual que os outros se narran, é a interculturalidade, de feito, eso, non? Se non estaríamos... Por justiza, creo que olvidaste o teu poeta preferido, Miguel Hernández. Sí, fala de Miguel Hernández, sí. Miguel Hernández foi... Sí, no, claro, Miguel, pero no. digo o primeiro que me provocou realmente as ansias de escribir foi Manrique, pero claro, o tropecei con Miguel Hernández, foi fundamental. Solo para facer justiza. Foi o máis, sí, foi o que máis influiu no meu primeiro libro. Hai textos Miguel Hernandianos, é un libro que ten poemas en castelán e poemas en galego. O primeiro libro meu, que do ano 69, era moi pronto. E sí, Miguel Hernández é fundamental na miña formación literaria, sí, incluso no meu estilo, claro, pola forza que ten, claro, como Lorca, que tamén o romancero de Lorca, sí, eso sí que aparece tamén moi pronto, sí, romancero gitano. E Machado, está claro, son referentes fundamentais, sí. Gracias a todos, gracias ao Ateneo e a Pancho por la presentación. Encantado.